Marce empezou o ano bastante ben, con capturas moi boas, e, bueno, eu creo que este ano vai ser moi interesante o que é o largo do verán, que ten bons precios, hai bastante demanda dela. Bueno, todo parecía perfecto, aí Padín feliz, nos aquí tamén, dicíamos, bueno, pois para San Xoán haberá sardiña dabondo. Bueno, pois non é todo tal que así, porque resulta que estas noites frías o que fixeron é que a sardiña, que un pouco frioleira, se fora cara ao fondo do mar, din que os pescadores que está sendo un pouco máis complicado capturala, e non sei, Óscar, se isto se está reflectindo no mercado, que nos conta Cachadas? Pois, Rocío, vamos a preguntarlle a Santi porque eu estou vendo por aquí no mercado case non atopo sardiña. Menos mal que ten aquí unha pouquiña, pero Santi, que está pasando que temos moi pouca sardiña? A ver, non é que teñamos moi pouca sardiña, mas que hai moito norte. Temos moito norte porque é moi friolera daquela O sardiña. peixe escapa, a sardiña escapa, ou incluso o marisco escapa, coas aguas moi frías e moito norte o peixe escapa. Claro, a sardiña vai para baixo, é difícil collela, e daquela estamos tendo esta pouquiña. Bueno, sí, a ver, esta pouquiña teño eu, pero compañeros teñen máis. Hai sardiña, non hai moita, iso sí, é verdad que non hai como outros anos, ollo, pero sí hai sardiña. Ti notas que outros anos é certo que tiñamos máis, o sea, escasea este ano a estas alturas? Eu noto que outros anos a esta fecha de hoxe mismo, por exemplo, ten habido máis sardiña, traer todo sardiña. Pero significa isto que non imos ter para San Xoán, que quedan aí 2 semaniñas, ou imos ter ao final? Non, iso non ten nada que ver. Sabes por que non ten nada que ver? Porque, sobre todo, pasa unha cousa, que hai barcos nestes momentos que van a outra arte. Andan cho chincho, andan cho xorelo grande, andan outros peixes. Pero no momento en que sexa a semana de San Xoán, aí aproveitan todos e métense a sardiña. E daquela imos afogar en sardiña. Eu penso que sí, e ojalá sease así, que afoguemos en sardiña. Que afoguemos en sardiña, pero de momento temos este. A que precio temos? Porque vexo que temos de entrada 2 tipos, Santi. Sí, mira, como sempre, tendes a de ardora, aquí a tendes, que esta sempre é un poquinho máis económica, sabes? Esta é de ardora. Esta témola sobre 7, 8 euros o kilo. 7, 8 euros o kilo, a de ardora. A de ardora. E logo temos a do xeito, e aquí a tendes, que é a sardiña que a moita xente non lle gusta cando a mira, E logo? porque se come máis coa vista que coa boca, entendes? Porque lleven así como que Aí a está tes. cortadiña. Mira, está como rota da cabeza, e iso sabes por qué? Porque queda ganchada no aparello. Esta sardiña, a do xeito, queda ganchada no aparello, e por iso ten este aspecto como que rompeu, porque a verdade é que rompeu. Pero realmente dicíesme que esta é moi boa. Esta é a que máis lle gusta a xente. E, de feito, esta é máis cara. É máis cara por qué? Porque ven a mismo peso, esta máis cara que a outra. Se nesta vale 80 pavos unha caixa e trae 20 kilos, esta vale para 80 pavos vanche traer 10 kilos. O sea que pode ser o doble, polo menos. Aí está, esa é a diferencia. Aí temos, pois a sardiña que temos agora, a de ardora e a do xeito. E dentro dunha semaniña, e dentro de 2 semaniñas, esperamos afogar en sardiña, como nos dixo aquí Santi. Santi, un auténtico placer como sempre. Gracias a vos, como sempre, aquí estamos. E vamos aquí, amigos, a sardiña, a tope.